Celta, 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 Celta que está en Europa por dereito propio, victoria, despois de ir perdendo por 1-0, empate a 1 e despois segundo gol, vaya partido, vaya emoción. Eu dígovos que non puiden ver o partido simplemente sentado diante do televisor, estaba na cociña, tiña que estar a cociñar mentres facía isto porque era tal a tensión que eu non podía estar sentado diante do televisor simplemente, pero a noticia é a que o Celta volta despois de 8 anos a xogar en Europa e por dereito propio con esa vitoria en Xetafe. Partido de verdadeira emoción, partido no que na segunda metade, sobre todo, o Celta domeou, e para celebralo dende diferentes lugares. Temos a diferentes celtistas colaboradores do Bar Celeste neste Bar Celeste Live da volta a Europa. Está por aí Marta Comesaña en Madrid. Vemos tamén a Violeta. Marta, o Celta está de volta en Europa. Hola, Antón, hola, ¿qué tal a todo o mundo? Estou afónica. Natural. Vamos, nem podo falar, estou emocionadísima, non sei. Increíble, o pasamos fatal, sufrimos moito, pero mereceu a pena. Non? E que foi un partido de verdadeira emoción. Marta, non foi doado e foi o Celta pois domeando, sobre todo durante toda a segunda metade, despois de ter empatado cun gol de Borja Iglesias, vaya definición de Borja Iglesias, e despois o gol que certifica a Europa tiña que metelo o de Moaña, o príncipe das bateas, Iago Aspas Juncal, certificando que o Celta está en Europa. Efectivamente, sí, tiña que ser Iago, non? Fixe un partido excelente, merecía, bueno, merecía un verdadeiro partidazo. É como pechar o círculo, non? El prometeu voltar, que se ia deixar a pel para voltar, 8 anos despois cumpriu a súa promesa facendo gol, que non se pode pedir máis. E o gol de Borja, a definición espectacular. Os dous, maravilla, a verdade. O Celta, como sempre, comenzou mal, non? Estaba nervioso, eu penso, tivo ese erro burdo de Guaita no gol do Getafe, menos mal que foi no inicio e había tempo para a reacción, non? E despois foi mellorando co paso dos minutos e tal, se tranquilizou a partir do empate, e na segunda parte xa foi un monólogo do Celta completamente, porque tamén o Getafe non se xogaba nada. Sí, é certo que o Xetafe non se xogaba prácticamente nada, pero adiantouse no marcador e o Celta tivo que respostar con 2 goles magníficos para voltar a Europa. E, bueno, penso que hoxe hai unha persoa que leva un tempo sen pasar polo Bar Celeste por diferentes razóns e que vive nun lugar ben frío, pero hoxe non está frío seguramente en Suecia. O noso amigo o Cumbias, bueno, non sei se está por aí, sí que está por aí. Joaquín, que tal o Cumbias? Como se vive o partido polo norte de Europa? Bueno, pues vese por... Bueno, como se pode, Antón. Que importante. Que noite máis bonita que merecíamos xa, o equipo estivo a altura da afección, que é o mellor que se pode decir hoxe, porque o desplazamento foi increíble, que maneira, que xeito de Borja Iglesias, que xeito de terminar a tempada. Tiña que ser Iago. Tiña que ser Iago, está escrito. É que tiña que ser el. E sen depender de ninguén, eso foi bonito. Sen depender de ninguén. Gañamos e fora. E a Europa League, para un equipo como Celta é que é todo. É que é como gañar unha liga isto. É espectacular. Podedes con palabras describir as emocións que sentistes cando ese balón de Iago Aspas, que eu pensaba que non entraba, entrou, porque Emilio Svedberg deu un centro aí, o corazón da área, o lugar onde tiña que metelo, e Iago Aspas viña en segunda liña e rematou así como viña o balón, deixou no botar. Que sentistes cando vistes que o balón entraba, que as redes se movían e que o Celta estaba a gañar? Unha alegría e unha emoción aquí inmensa. Pegamos un bote aquí no sofá, que estamos en casa duns amigos que nos deixaron vir aquí a velo.
vamos, aquí contaxiamos de celtismo aquí a xente desta casa que non é do Celta, pero berraron como calqueira vigués, moi emocionada, e ao final, vamos, ata me caían as vaguas ao final do partido, o sea que moi contenta, non pensei que fóramos a voltar a Europa este ano, un premio increíble para este equipo que se merece todo o respeito, estos chavales se merecen todo, a verdade, todo, e Claudio tamén a confianza que tiña Claudio desde outro día que ímos conseguilo, soubo transmitir os xogadores, o que dixen antes, comenzaron mal, pero se superon repor dun gol tonto, non, que concederon, e nada, só queda disfrutar desta victoria e darles a noraboa a eles e a toda a afección. Joaquín, como viviches ti? Bueno, eu tiña confianza, verdade, que pensaba que o Celta iba a marcar tarde ou temprano. Estaba tamén cun ollo pendente dos outros partidos, sí. E veía que a cousa pois pintaba ben, a verdade. Xa de momento que marca o Alavés, sabían que a cousa estaba máis ou menos resolta, pero bueno, ben, moita felicidade. Pero bueno, vamos, co gol seguía aí, bueno, todo en orden, pero bueno, o momento máis de euforia foi cando pitou o final. Cando pitou o final xa, pois bueno, pois unha euforia. Lembras de, bueno, xa sabes, Antón, cando, bueno, ti tamén vives en Madrid, pero bueno, lembras de toda a xente que está ali en Vigo celebrando, dos que están, dos que non poden estar, das lembranzas, de todo, que bonito, que merece a pena todo. Estes momentos como de hoxe me fan que merece a pena. Todo sufrimento merece a pena. Un día como hoxe. Todo sufrimento do ano, de todo o ano, de si, se non, o ano pasado con Benítez, todos estes anos de penuria merecen a pena por días como Algo para compartir con toda a familia celtista, moitas mensaxes no chat, moitas grazas por estar aí celebrando connosco esta vitoria do Celta, porque isto significa que o Celta volta a Europa e, ademais, por dereito propio, sen agardar outros resultados que non foron precisos. Finalmente, en Vigo está agora mesmo coa bufanda do Celta. Susi, que tal, Susi? Como viviches esa vitoria? Hola. Pois agora moito máis tranquila. Moito máis tranquila que hai un ratiño, pero bueno, contentísima. Europa agarda por nós que imos aló. E ademais, non a ser nesta ocasión a competición que eu pensaba que o Celta ia clasificarse, que era a Conference League, senón que vai ser a Europa League, como pensaba Marta, que o Celta chegaría a esa UEL. Bueno, houve momentos de prácticamente todo. Estivo o Celta fora durante un tempo, pero despois voltou a entrar e xa quedou nese séptimo posto que dá dereito a xogar a Europa League. Susi, que pensaches, como viviches ese segundo gol que certificaba, grazas a Iago Aspas, o pase a Europa League do Celta despois de 8 anos sen xogar en Europa? Pois eu estiven a piques de tirar a camiseta como fixo Iago no campo case para celebrar. A verdade é que eu confiei, incluso cando íbamos por detrás no marcador, ata pensei, bueno, que o gol do Getafe caíra tan pronto, tan cedo no partido, creo que era bo sinal, era mellor no minuto 20 que no minuto 75. Así que, bueno, non sei, eu vin un equipo que tiña as cousas claras, que eu, non sei, a sensación dende o inicio era que podíamos levar os 3 puntos, bueno, con ese primeiro gol de Borja, que aparte foi unha xogada preciosa de combinación, xa a cousa pintaba ben, e bueno, moi contenta por Iago, creo que merecía tamén ser un poquinho protagonista desta volta do Celta a Europa, bueno,
pois nada, estaba tentando decidir entre entrar no Bar Celeste ou marchar a Praza América aí a celebrar un rato. Pero bueno, primeiro bar. Primeiro bar, pero non estás tan lonxe, podes despois ir a Praza América e ver como... Non o descarto. Claro, ¿no? Supoño que debe de ser un espectáculo impresionante, tanto en Xetafe, porque ademais é que o que dicía Joaquín anteriormente, é que un cuarto do estadio, a lo menos, ou pode que mesmo máis, unhas 3.500 persoas, prácticamente un cuarto do estadio, porque había 12.500 persoas no estadio, era celeste, era celtista, bueno, notouse moito, especialmente na segunda metade, ese apoio da afección que, como dixo Joaquín, foi realmente de 10. Pero quen está por aquí? No centro de Vigo, Antonio García Teijeiro. Antonio, 8 anos despois, o Celta está en Europa. Pablo, Antonio, que sintes? Eu facendo solitarios na tablet e co teletexto posto. Ai, casi me dá un ataque. Ai, tu nai e Alba aquí sufrindo, viendo cuánto faltaba. Dios mío, qué terrible. Maravilloso. No tengo palabras, non teño palabras. Maravilla, Antonio, qué gusto. Hola, Joaquín, canto tempo sin verte. Hola, Violeta, ¿qué tal, guapa? Hola, ¿qué tal? Qué riquilla. Ay, Dios, que esto es insufrible, de verdad, ¿eh? Uf. En fin, no digo nada. Pero mereceu a pena, Antonio, mereceu a pena. Hombre, claro que mereceu a pena todo. Mereceu todo a pena. Maravillosa tempada, maravilloso todo. Ale, non me esquezo de nada. Somos un equipo de sufridores, pero gozando. Oh, estou que necesito tomar unha Coca-Cola cero. Unha parte dende aquí tamén para Paco Alba, que dende o sur de España sigue o Bar Celeste onde hai moitos anos e que se une hoxe a esta celebración polo Celta que volta a Europa despois de moitos anos. En quen pensades vos cando é o momento de celebrar este magnífico resultado, estes 55 puntos que dan co Celta na Europa League? Que pasa polo voso machín? É dicir, que pensades, en quen pensades? Por suposto, como celtistas estamos todos contentos, pero dende un punto de vista persoal, que sentides, en quen pensades cando celebrades esta vitoria que ven de consumarse co Celta en Europa un ano máis, bueno, despois de 8 anos, pero sobre todo nun momento no que era algo, para min, como sempre digo, totalmente inagardado o comezo da tempada. Eu penso no meu pai, que non está, estaría máis que feliz disto. Non te digo nada. Foi quen me levou a Balaidos a primeira vez, ese sou do Celta, son por el, e me gustaría moito que estivese vivo para estar vivindo isto. Eu súmome tamén. A min gustaríame moito que meu pai tamén puidese vivir esta sensación tan maravillosa de estar en Europa con xogadores da casa, non? Eu creo que el foi o culpable de que eu estivese en Balaídos todos os dende pequeno. Xa no último vos ensinarei o meu primeiro carnet celtista do ano 61. El sería moi feliz tamén con ver un equipo feito aquí na casa e considerando e conseguindo algo absolutamente non sei, impensable. Para min é impensable todo o que pasou este ano. Eu penso a min, bueno, entrame unha morriña xeral de Vigo, da cidade, dos amigos, Están poñendo na televisión, están manteando a Iago, manteando a Iago aquí. Viches o gol? E quero dicir, meteu o segundo, os dous que tiñan que ter xogado outro día foron os que solventaron o partido. Borja Iglesias e Iago Aspas. Claro.
Con eso non digo nada máis. Joaquín, volto a ti. No, nada, no, un sentimento de morriña en A xeral. mí me caían as vaguas a hora final. A mí tamén. Marián Mourinho no campo. La amiga de Fernando está no campo. Fernando, que ademais temos que decir que se non está Fernando aquí hoxe é porque está nun festival de música no que, entre outros, están Xoel López, Guadi Galego e tal, estivo non a ver o partido, senón a disfrutar da música. Joaquín, agora sí. No, nada, simplemente comentar eso. Pues morriña en xeral, personal. Na cidade de Vigo, como concepto, familia, amigos, en xeral. Bueno, eu non o creo, eu casi non o creo, a verdade. Non o crees? Empezando palmando un 0, dixen, ai, Dios mío, pero será posible. Pero tamén lle dixen a Susi, a miña muller, e a Alba, que estaban aquí, dixenlles, o Celta é capaz de remontar. Foi a especialidade este ano. Cantas remontadas fixemos? Muchas. Falaron de 9 remontadas, dicían os comentaristas, sí. Madre. Case nada. Ai, bueno. Eu en todo momento que mandou un mensaxe e dixo isto hasta nos vai a vir ben. Sí, estábamos a falar polo chat privado e dicía Marta, morro cos nervios, eu dicía, hai que confiar, un gol tan cedo vai vir ben, e foi, e chegou o gol de Borja, o nada, a que sí, mira, eu dicía, había que confiar, sí. Pois preguntabas, Antón, de que nos acordábamos, eu, bueno, sí, un pouco do meu avó, que foi o primeiro tamén que me trasladou o sentimento ese de celtismo, pero tamén lembrome de moitos dos participantes do Bar Celeste, porque a moitos de vos, coñezo vos de hai moitos anos, levo compartindo con vos esta paixón polo Celta, e con algúns de vos vivín moitas xornadas en Balaídos, con Marta, por exemplo, xornadas europeas, vivimos algunha en Balaídos, así que lembro moito deses tempos de compartir con algúns de vos, así que espero poder volver a compartir xornadas europeas con moitos de vos con todo o celtismo en xeral. Ves, pero mira como as críticas son importantes. Claudio estivo escoitando o Bar Celeste pasado e se decatouse de que Borja e Aspas tiñan que xogar hoxe de cara porque outro día tiñan que ter saído antes. Mira ti que ben, como somos influímos moitísimo, sabemos moito de fútbol. Menos Fernando, todos sabemos de fútbol. O Bar Celeste, podcast de referencia para o celtismo, totalmente. Para o fútbol, en xeral. Home, claro que sí. Moi ben, Susi, moi ben falado. Eu, evidentemente, lembro a meu pai que está aí, Antonio García Teijeiro, que foi quen me levou por primeira vez ao Estadio de Balaídos sendo ben pequeno da man, como anteriormente o tiña feito o seu pai con el. E, bueno, pois, a pesar da distancia, sempre digo que o Celta é unha das cousas que nos une, non somente o Celta, tamén está a música, está a literatura, están moitas outras cousas, pero o Celta é parte desa unión. Penso que é difícil que falemos, e falamos, pois non sei, cada 2-3 días, dependendo pois, de diferentes cuestións, eu penso que prácticamente en todas as conversacións o Celta aparece, porque o Celta é parte desa conexión con el, coa familia, con Vigo, cos amigos, con todos vos tamén. E realmente por iso o Bar Celeste ten sentido para nós. Cando Fernando e eu comezamos co programa, pois non tiñamos nin idea de que se reuniría a carón do programa pois toda unha familia de amigos e amigas celestes que algúns de vos sodes colaboradores e outros son ouvintes, non? Entón, eu penso en todo iso, a min caíanme as vaguas con ese gol de Iago, porque ademais que fose un gol de Iago e non de calquera outro xogador, pois penso que é xustiza poética, en certo sentido, non? Porque esta é a tempada probablemente das últimas, das derradeiras de Iago Aspas. Tiña que rematar en Europa. Tiña que rematar a súa carreira no Celta, como di Antonio, en Europa. Eu alégrome moito por todos, por todas, e tamén, en especial, por un xogador como Iago Aspas, que é un home fundamental, e que hoxe fixo realmente
teño que dicilo, un partidón. Foi dos mellores deste Celta. E sen esquecer a Borja, sen esquecer a No, Borja. sin esquecer a Borja. Sin esquecer a Borja, gran partido de Alfon. Que moitos criticaban a Borja porque viña que era maior, que non sei que, tal e cual. Aí está, todo o ano dando callo, e aí Por está. certo, que dixo no final do partido, falaron con el os de Movistar, estaba case lle caían as vaguas e lle preguntaron directamente: ti queres quedar? El dixo: sí, me gustaría quedar moito. É a primeira vez que o ditan directamente. No, xa o dixo máis veces, pero bueno, esa foi... Mira tan como dixo agora, non. No, tienes que decir que no entiendo nada. Uf, Has dicho. que sí. Foi moi bonito. Os que marcaron, tal. E a final coa bromita, 11 goles Borja Iglesias en Liga. Xogando 11 o 12. 11 goles, sí, que cuidado, porque se decía moito que non marcaba, que tal igual, pero realmente, ademais de todo o que traballa e todo o que fai, tamén marca, porque 11 goles é unha cantidad respetable de goles, non? Muitísimo. Non foi indiscutible, non foi indiscutible, claro. E non xogou os 90 minutos en todos os partidos. Bueno, lógico, porque tamén a idade conta, pero viña un pouco fora de punto, non? Porque non estaba xogando no Betis. Pero ten un corazón enorme, azul celeste. Preguntaron, ti pensabas cando chegaches aquí en agosto que ias vivir algo así? E el dixo: sí, desde que cheguei penso que sí, porque este equipo ten algo especial. Sí. É que hai que querelo. Bueno, que pena que cando faremos o último programa, pero este domingo, que mañá domingo, sí, pero o seguinte está dedicado a Borja Iglesias. Dicía por aí Vicente Javier que agardamos o teu artigo sobre Borja Iglesias, que a sair non mañá, senón a semana vindeira, non? E non falo del deportivamente porque xa o dixo todo. Falo del humanamente. É unha persoa enormemente admirable porque sería moi importante que máis futbolistas fosen como él. Atención ao que di Jaime Soto aquí, hai que ir preparando o Barceleste entre semana para a Europa League, pois ten toda a razón, imos ter traballo doble, pero bueno. Imos ter moita plancha, E agora, coa fase de Liga, van a ser mínimo 8 partidos, mínimo 8. Sí, madriña querida. É que é moi importante desde un punto de vista de prestixio, moi importante desde un punto de vista mesmo de experiencia para xogadores máis novos, para o propio adestrador entrar en Europa, e despois desde un punto de vista económico, pois tamén é realmente interesante que o Celta estea de volta en Europa. Joaquín, como non te tivemos por aquí dende hai un tempo, cales son para ti algunhas das chaves deste éxito deste Celta 2024-25? Pois ten nombre e apelidos. Claudio Giraldez, o gran triunfador desta tempada. Unha tempada de 10, primeira completa en primeira división, creando xogadores, creando un estilo. Todo o mundo estaba enchufado, todo o mundo xogando, dando un 120% do que tiñan. É o estado perfecto para ir a Europa. Porque é un xogador que non tenga 13 xogadores enchufados, vai ter a 20. E hai que seguir facendo crítica constructiva, Que sí. É que o Celta non é o Bayern de Múnich tampouco. O Celta dentro das súas posibilidades hai que facer crítica constructiva porque todo no de rosa hai que seguir aí nesa liña, sempre constructiva, porque temos que demostrar a alguén o moito que sentimos ao noso Celta. Eu creo que non. No, pero para min é a chave, o home clave. O Celta podría ir a Europa sen Borja Iglesias, podría ir a Europa sen Iago Aspas, podría ir a Europa sen Claudio Giraldez. É o home clave, é o máis importante da plantilla. Estivo perfecto, rotando xogadores, con acertos e con erros, pero conseguiu un equipo espectacular. Cando todos pensábamos que a plantilla iba a ser peor que o ano pasado, pois, bueno, a quen inventou? Javi Rodríguez, Joel Lago, Damián, Hugo Sotelo, todos os grupos que tiña do Celta B, os fixo xogar en primeira e xogaron espectacular. Agora temos a Fer López, que parece, vamos,
un xogador espectacular, e como ano que ven un ou dous fichaxes por liña, quizáis un fichaxe importante por liña, este equipo vai ser moi serio. Vos escoitades? Antonio, baixa a televisión, que penso que está aí a entrar ese son, entón pois non se escoita todo ben que se debería. Aí Ora, está. estou esperando que poñan a reportaxe do Celta, quero emocionarme. Claro. Pero Non estarás esperando que a poñan na televisión de Galicia, non? Porque... No, en Gol Televisión. menos, vale, porque xa podías esperar sentado, eh? De volta, Eu a de volta- televisión de Galicia non acendo para nada, de volta a Joaquín, a ver se agora se Para ver a escoita Celta un pouco Fortuna, mellor. nada máis. Non, bueno, para resumir o que estaba comentando, para min o home clave desta tempada foi Claudio Giraldes, é un nome que sobresae sobre o resto, plena confianza de que vai ser capaz de competir en 3 competicións o ano que ven. Por É suposto. sin bamba, é sin bamba. É sin bamba. Estaba pensando en Jonathan, Sen bamba, sen Dubica, sen tal. Que cada vez facendo malabares, cada vez con menos pezas, un traballo espectacular de Claudio Giraldes. É unha alegría, unha ledicia que se conseguira. Ninguén contaba con isto. É certo que, bueno, a veces pois o que se ten que coincidir, que a Real Sociedade este mal, que o Girona este mal, que tal, pero bueno, ali estivemos 55 puntos con todo. Exacto. É que é moi meritorio, moi meritorio. E fixademos que con 40 non se salvou o Leganés, cando falamos os 40 puntos, Sí. ás veces non chegan, Iso quer dicir que Marta tiña moi claro desde hai moito tempo que cos 40 puntos podería ser que non fose dabondo para a salvación. Eu estaba convencida de que ao final sempre pegan un tirón os que están aí abaixo e gañan os partidos. Cada vez é máis difícil, se precisan de máis puntos ao final, cada vez máis. O ano pasado foron 43, non? O ano anterior, este ano 40. Por certo, Joaquín, solamente Joaquín... No. No, que digo que non é só que o Girona fallase ou que a Real Sociedade tamén, non, tamén nós temos que facelo ben para estar aí arriba, porque senón tampouco estaríamos. Sí. No, Joaquín, só te quería dicir unha cousa, que outro día coñecín a túa nai. Sí. Comentoume. Pero no estadio? No. No, en Moncho. En Moncho, sí. Di por aí Jaime Soto que que Antonio, a él tamén lle gosta un pouco isto das redes e internet, pero seguir o Celta a través das redes e participar nestes programas di el, caralludo. Bueno, eu internet vou tirando. O pasa que redes non teño, só teño Facebook por cuestiones literarias nada máis. Os demais non quero entrar nesas historias. TikTok non tes, non, Antonio? TikTok non. Non teño TikTok. No, bueno, eso xa... Bueno, eu coido que Antonio ten como moito Facebook, ten un blog que se chama Versos e Alumiños, pero é literario, un blog literario, e despois ten tamén unha canle de YouTube a que sube pois algunhas das súas presentacións literarias e cousas así. Antonio, se o Celta gana Europa League, facemos conta de TikTok. Sí. E o Celta gañase a Europa League, facía calquera cousa. Hasta te iba a visitar a Suecia, fíxate. Veña, estás invitado. E máis agora... Peregrinase. Antón, perdona, que eu teño que cortar, porque estuve aquí nunha casa que... Sí, por suposto. Que riquiña está Violeta, que riquiña está, guapa. Marta, xa que vas... Muchos biquiños. Xa que vas a ir, pregunto, son os nenos inda máis celtistas esta noite? A ver. Non sei, sodes máis celtistas do partido. Pues... Como se parece a Lidia aquí en esta... Lucas. Se vai preguntar a Lucas. Vale. Sí, que falta Lucas. Claro, falta Lucas é o oráculo celeste desa casa. Lucas dixo que sí. Vale, que sí. Sí. Bueno, pois como debe ser. Moi ben, Violeta.
Marta, moitas grazas por pasar por esta breve celebración do Bar Celeste. Celta en Europa a disfrutar, bueno, que disfrutes o resto da fin de semana. Moitas grazas por compartir tamén connosco aí a Violeta e a Lucas. ¡Ala Celta! A la Celta, gracias a todos, un pico tamén os que están escoitando como Vicente Javier, nada, moi feliz, sento ter que irme, pero é tarde. Biquiñas, Marta. Boas noites e unha aperta para Rodrigo tamén. Piquiños. Chao, chao. E vemos por aí a Susi tamén, a outra Susi, que é a miña nai. Hola, Susi. Que aparece por Hola. primeira vez no Bar Celeste. É un momento importante para que apareza tamén, non? De celeste, Sí, de azul celeste. Ademais, que é alguén que lle gusta moito máis o tenis co fútbol, non? O fútbol non me gusta nada, pero vexo o Celta me poño moi nerviosa. Eu son solo do Celta. O único que me interesa do fútbol é o Celta, o demais me aburre. Susi, como é ver un partido con Antonio? Porque Non, é que non vemos. A Antonio non lle gusta ver fora de casa. os de fora da casa non os ve nunca. É verdad. Pero vin o anterior con meu irmán e miña nai e estuve nerviosísima de principio a fin. O día do Rayo Vallecano vi o partido. Horrible. Sí, Madre sí, mía. pasei no Eu, fatal. normal. eu estiven tan nervioso hoxe vendo o partido que tiven que poñerme a cociñar e ver o partido mentre estaba a cociñar a cena. Sí, porque era un xeito de estar máis tranquilo, máis calmo, porque comezou o partido e despois dese primeiro gol pois dixe, non, vou poñerme a facer algunha cousa mentres vexo o partido, porque ademais podo ver o partido na cocina, entón, pois, perfecto. Entón, estiven cociñando e vendo o partido, bueno, pois, as cousas saíron como tiñan que sair, estamos realmente moi contentos co resultado. Ademais, eu penso que o Celta xogou un partido intelixente e serio despois dese primeiro erro que causou ese 1-0 do Xetafe, porque realmente eu non lembro máis oportunidades claras, máis paradas importantes de Guaita no resto do partido. O Celta tivo nalgúns intres o 60 e tantos % da posesión. Claro, o problema era o que ás veces facía co balón, pero especialmente na segunda mitade, realmente despois do empate a 1, todos os segundos 45 minutos foron prácticamente un monólogo dun Celta que mesmo semellaba que xogaba na casa. Axudaba tamén o feito de que o Xetafe non tivese que gañar o partido ou empatar o partido, entón, bueno, pois tampouco o Xetafe fixo un partidón porque non tocaba iso, non? Pero o Celta foi capaz, foi quen de manter a calma necesaria e seguir chamando a porta unha e outra vez, algúns disparos, algunha boa parada por parte do porteiro do Xetafe, pero finalmente o gol de Iago Aspas. A min, hoxe penso que o Celta, non sei se estades de acordo, e sei que Antonio non viu o partido, entón non pode falar exactamente disto, pero penso que o Celta fixo neste partido, especialmente na segunda metade, o que non fixo e o que tiña que ter feito o día do Raio, non? Sí, totalmente. Bueno, é certo que comentas que o Getafe non se xogaba nada, pero tampouco xogábase nada o Osasuna, o Alavés ou o Mallorca, e ao final non foron quen de gañalos os outros equipos, o Rayo e o Osasuna. Así que, bueno, o Celta xogou ben, pois encontrou na figura de Iago Aspas o xogador clave, máis a definición de Borja, máis a participación sempre de Carreira e Mingueza, tal. Moi ben, fixe un partido moi completo. A verdade é que pese a empezar perdendo, foron capaz de dominar o partido, de conseguir remontalo dun xeito máis ou menos rápido. Quizáis tamén axudou, pois eso, que chegaban as boas novas de marca o Alavés, tal. Pero vi un equipo serio, vi un equipo máis tranquilo, que non lle pudo a presión como outro día contra o Rayo. Quero comentar unha historia respecto ao partido do Getafe. Vou ler unhas mensaxes dun amigo que está por ali en Getafe. A ver. Estamos frente ao bus do Getafe. Bordalás
partíndose de risa. Lle pedimos, por favor, que non xogara Mayoral. O tipo partíndose. Isto está de feito. É certo que o Mayoral entrou despois da Mira, segunda metade, non? No, Mayoral entrou de primeiras. Entrou de primeiras e sí, despois sí, hai unha segunda foi que metade, certo? Mayoral Sí. marcou o gol, non? Mayor Non foi o gol de Mayoral? Bordalás que... Bueno, que o Darth Vader da Liga partíndose de risa. Un fenómeno. Bueno, eles conseguiron o seu obxectivo xa a xornada pasada e, bueno, era un partido para celebrar na casa, non? Coa súa afección e, finalmente, bueno, as cousas saíron así. Como viches ti iso, Susi? O Celta hoxe xogou con, penso eu, máis seriedade e vai a definición de Borja Iglesias. Moi ben. Sí, a ver, Susi está aí. Ah, Sí. non sabía que era para mí a Sí, pregunta. era para ti, sí. Pois, sí, nada que ver co partido contra o Rayo Vallecano. Eu vin tamén un Celta máis recoñecible do que na xornada anterior, que tiñas cousas bastante máis claras. E o que tamén me sorprendeu, quizás porque non se xogaba nada o Getafe, é que o que non recoñecín tanto foi a este Getafe que ata parecía que por momentos quería xogar a algo e que non tiraba dese xogo tan rácano como outras veces. Supoño que tamén pola altura da liga na que estamos, e que non se estaban a xogar nada, pero sí que sorprendeume máis o Getafe que este Celta, que é un Celta que xa recoñece un poquinho máis, que aparte creo que acertou unha aliñación en utilizar a Borja Iglesias de inicio para fijar a defensa contraria, aparte, bueno, recibiu moitísimas faltas na primeira metade, por iso mesmo, porque é un portento defendendo eses balóns de espaldas á portería. Bueno, creo que non creo que se poida discutir que o xusto vencedor do partido de hoxe, bueno, sobre todo que con tanto transistor, tanta xente dicindo como ian Osasuna, Rayo Vallecano, pois está moi ben gañar un partido, non depender de ninguén, non estar a facer números na clasificación, así que creo que fixemos o partido que tiñamos que facer, o que tiñamos que ter feito a semana anterior e non foi, bueno, estamos en Europa. E tivemos varias, Tivemos varias na segunda Sí, parte. tivemos varias, é certo. Houve moitas. Unha de Marcos Alonso ali que digo, ostras, vaya parada. Un disparo de Alfon moi ben parado. Alfon tamén. Hubo como dúas seguidas que hubo dúas mans do porteiro que se non é por Soria, quedan en Getafe con 3 ou 4 na chepa, Houve un momento que estábamos novenos, eu estaba solo. Sí. Estábamos novenos porque iba palmando Celta 1-0, claro. Sí. E en ese momento, empecé a ver tebras ao redor. Pero eu confiaba moito sinceramente, na reacción do Celta. Confiaba moito. Porque nos ten acostumbrados a que nunca dá un partido por perdido. Iso é certo, non? Entón, iso é moi importante. Agora a directiva que se molle, que faga unha plantilla en condicións para non pasalo mal o ano que ven. A ver se toda esta alegría o ano que ven, por non dar a plantilla axeitada, temos que, non sei, convertela en tristeza. Eu creo que é moi merecido. Creo que ese tipo posto está aí por algo, evidentemente. E agora a directiva é a que ten que empezar non sei, Rayo Vallecano. Espera, non. É que estou pendente de que poñan a reportaxe, sí. E diso falaremos, Antonio, no programa de avaliación da tempada, de que agardades para a tempada vindeira, porque... Non, só quería salientar iso, de que hubo un momento en que velo de noveno, velo Celtiña de noveno, doeme moitísimo. Pero bueno, ao final todo volveu ao rego e
as cousas como son. Pero bueno, non quería analizar nada, sino un momento... o que quero dicir é que no futuro inmediato do Barceleste temos, por suposto, un programa de comentario deste partido martes e despois haberá un programa especial de avaliación de toda a tempada no que haberá... Será a semana seguinte, non? Para a seguinte semana, con diferentes convidados, bueno, para falar un pouco desta tempada, avaliala e falar un pouco tamén do que agardades para o futuro deste Celta, que é un futuro ben fermoso, porque é un futuro con horizontes europeos que era algo que para min non entraba nas miñas previsións. Eu non vou dicir, sí, eu xa sabía dende o comezo da tempada que o Celta ia a Europa, etcétera. Non, en absoluto. Iso non o pensaba, pero é un premio, eu penso, moi merecido, non? Moi merecido. Creo que o Celta realmente fixo méritos para chegar a Europa. Evidentemente, cando un equipo consigue 55 puntos nunha tempada e se clasifica non para a Conference League, non para a Europa League, é porque fixo merecementos para isto. Pero o Celta estaba cun novo adestrador unha tempada completa, con moitos xogadores novos, futbolistas que viñan da canteira celeste, con un par de incorporacións moi interesantes en Borja, Marcos Alonso, bueno, todo eran incógnitas no comezo da tempada, ao menos dende o meu punto de vista, pero penso que o que dixo Joaquín é importante. O nome e os apelidos son Claudio Giraldez por diferentes razóns, pero en parte polo ben que foi capaz de xestionar tanto ter a primeira tempada completa en primeira división como pois todos os xogadores que tiña a súa disposición, algúns dos cales el coñecía realmente moi ben. Foi unha tempada para min inagardada con este éxito, pero penso que ben merecido, non? Ese séptimo posto do Real Club Celta. Sí, eu creo que ao final, cando un equipo consegue 55, o equipo que ven detrás creo que consegue 52, creo que máis merecemento é absolutamente imposible. Creo que os números neste caso reflecten perfectamente o que fixeron os equipos. E a pesar de todo o que pasou, do domingo pasado, etcétera, da decepción e tal e cual, pois bueno, ao final compensou, non sei como está a Praza da América, pero supoño que creo que a mí me gustaría deixar ou poñer no seu justo lugar a afección, non? Eu creo que a afección da Celta este ano así foi realmente excepcional. Esa grada de animación extraordinaria, levando en volanda sempre, en momentos en que o equipo iba mal, a xente seguía igual. Non sei, creo que hai un brote de celtismo sincero moi grande, de xente nova que está disposta a seguir sufrindo polo noso equipo, non? Entón, bueno, iso é moi importante. Creo que a afección este ano, aparte de Claudio Giraldez, como dicía Joaquín, creo que a afección tamén ten unha parte fundamental deste éxito obtido. E, por suposto, os xogadores, claro, por suposto, os xogadores que souberon nun determinado momento pois superar determinados problemas e momentos un pouco de dúbidas e seguiron igual, non se desanimaron, e aí Claudio, e eu creo que é importante tamén, da que eu recordo que hai tempo se rían dese aspecto, importante tamén que haxa unha psicóloga no equipo. A min gusta moitísimo esa idea de incorporar persoas que poden facer que os deportistas se sintan moitísimo máis seguros en moitas cousas, non? É dicir, e creo que ademais ten un bo feeling con todo o equipo técnico. Bueno, en fin, creo que nese sentido as cousas van por bo camiño. Joaquín? Sí, totalmente. Non era agardado este ano, pero, bueno, deronse as cousas. A afección de Dez, o adestrador de Dez, bueno, hai que decirlo tamén, dende a directiva, que diferencia de como se está gestionando o Celta dende que chegou a Marián ata agora. Pero eu creo que son os que menos culpa teñen de todo isto, Bueno, pero hai que decir, cando as cousas van a mellor... Bueno, pero hai cousas que aínda non me gustan, non? Na directiva. Sí, bueno, tampouco vou
vamos, decir que é a mellor xestión dun club do mundo, pero bueno, son detalles e son xeitos A verdade que o tiñan moi fácil, ¿no? Despois do que vivimos antes, ¿no? O listón estaba baixo, pero non dábamos un duro, pola heredeira. Estaba facendo as cousas mellor. Sí, pero xa houve moitos líos, ben sabes, ¿no? Que se cargaron a dous que a mesma trouxera e el rollo de Alfón estuvo moi mal xestionado. En fin, cousas que hai que cuidar para que non se repitan, ¿eh? Alfón, veremos que pasa con él. Eso. Sí. Agora é unha boa oportunidade, Joaquín, para que se fagan esas cousas. Claro, con cabeza. Agora, este ano sí, este ano temos que ver de que pasta está feita. A ver se, bueno, hai que invertir este ano. Hai que invertir para dar o salto no seguinte nivel. O seguinte nivel que queríamos, ou esa posición na que, pues bueno, os clubes que tiñamos un pouco de envexa, como a Real Sociedade, o Athletic Club xa está 2 peldaños por encima, pero bueno. Mira, hoxe estiven vendo no Faro de Vigo digital unha galería de fotografías das veces que o Celta xogou en Europa. Iso demostra que o Celta ás veces facémolo pequeno ou fano pequeno os de dentro, non? Que non se convence. Un equipo que xogou, non sei se 8 veces en Europa, eliminou equipos increíbles. Viví momentos preciosos vendo esas fotografías, algúns incluso que me esquecía cando o Barcelona nos eliminou injustamente en aquela moi injustamente. Sí. Moi injustamente, que xa me esquecera de ese tal. En fin, foi moi bonito, non? E agora rubricalo con unha nova tempada en Europa, eu creo que é unha das cousas máis fermosas que hai. A verdade que sí, bueno, non lle quito ningunha coma ao que comentou Joaquín e Antonio. É certo que cando non esperas nada, cando ves acostumado a non esperar nada dunha directiva, de repente as cousas saen como saíron esta tempada, bueno, todo moi bonito, pero, bueno, como dicían Antonio e Joaquín, agora, de cara á tempada que ven, é o momento de que a directiva, o corpo técnico, xogadores, demostren, bueno, que este proxecto non é cousa dun día, que pode ter futuro, que a liña a seguir é esta e que bueno, que todo iso que puxo a afección cada domingo en Balaídos, pois que vai ser recompensado e todo o que viñamos pedindo o celtismo dende hai tantos anos, pois que eses espellos que como que comentaba Antonio, nos que nos gusta mirarnos, como o da Real Sociedade, pois que imos tirar un poquinho por esa liña. E, bueno, eu quero ser positiva e quero pensar que bueno, que realmente hai unha intención de tirar por aí, de que as cousas sexan diferentes, e bueno, esperemos que sí, ese será outro Bar Celeste que facer noutro momento. O último, o de recompilación. O derradeiro da tempada será no que falaremos precisamente desa avaliación, pero cal pensades vos que a importancia xusta para vos, ata que punto foi importante a canteira nesta tempada tan especial do Celta? Porque o Celta chegou a Europa noutras ocasións. Nós vivimos, algúns de nós case que todas esas ocasións, Antonio, todas as ocasións nas que o Celta estivo en Europa, incluindo os anos 70 na derrota contra o Aberdeen. Pero neste caso é un Celta celeste, galego, vigués, canteirán. Bueno, eu creo exaxerouse a importancia da canteira ou realmente a canteira hai que poñela aí arriba como un dos elementos máis importantes desta tempada? Bueno, para mí foi un elemento importante, pero máis importante foi facer un equipo en que houvese xogadores máis veteranos con xogadores novos que subían. Eu creo que esa simbiose que se creou de xogadores da casa, de cantera con ganas e tal igual que brillaron cando brillaron, pero non podemos esquecer a Marcos Alonso, a Borja Iglesias, bueno, a propio Iago Aspas, que falo por veteranía, claro.
e por moito que digan, Mingueza tamén fixo unha temporada interesantísima. Sí, claro. En fin, que creo que esa mestura que eu sempre pedín, ademais, dende hai moitísimo tempo, se produciu, non? Que se produciu, acertouse, como decía moi ben Susi antes, con dous xogadores interesantísimos como Marcos Alonso e como Borja Iglesias, ese que criticaba moita xente porque si era maior, que se non Villarreal, que non metía goles e que non sei que máis, non metía goles, pero que dicía tamén Susi como traballa, como se esforza, como rompe liñas, como aguanta. Iso moita xente non o quere ver, e iso hai que ver. Entón, eu creo que esa mestura de xogadores interesantes da canteira, valentes, con ganas, e xogadores con un precio específico grande, xa máis veteranos en algunhas cousas, eu creo que é a clave de todo isto, independentemente, por suposto, de Claudio Giraldez, que soubo manexar moi ben o vestiario. Ainda que eu sigo dicindo que fixo demasiadas rotacións, pero eso non ten nada que ver. Creo que ao final, pois nada, todos felices, contentos, e, bueno, me sinto o home máis feliz do mundo. E a ver esa mariscada de en absoluto, cando me... Que penso que está en absoluto por aí, unha aperta para en absoluto, e para todos os que estean no chat a estas horas, Esteban Andrés, que ademais nos sigue dende o fermoso país de Croacia. Sí, para engadir o que dixo Antonio, Susi, Joaquín, como vedes o papel desta canteira celeste? Eu estou moi de acordo co que di Antonio, con esa simbiose entre veteranía e canteira, pero sí que gustaríame destacar o papel da canteira, porque creo que cando falábamos de esa afección, de esas bancadas en Balaídos que levan en volandas o equipo, creo que o feito de que gran parte na convocatoria deste partido 14 dos 24 convocados eran canteiráns, e non estou a contar a Alfon como canteirán. No, eu non o considero canteirán. Claro, sen contar a Alfon, por exemplo. Entón, eu penso que como identidade o feito de que tantos canteiráns subisen o primeiro equipo ten parte da culpa de que o celtismo tamén se identifique con rapaces que saíron da Madroa, que son da casa, e o mesmo pasa con Claudio, que se Claudio non fora de Porriño, podría ser un grandísimo adestrador, pero o feito de que sexa de Porriño inflúe moitísimo en que todo o celtismo se recoñeza neses rapaces que senten as cores, que realmente viven en celeste, igual que todos nós, e creo que pode que non se pode culpar únicamente a canteira do resultado desta tempada, pero creo que unha gran parte de todo este fenómeno que sucedeu, toda esta loucura. En absoluto, efectivamente, non hai nada máis bonito que ser do Celta. Por iso, eu son totalmente. Imposible pensar que poder ser de outro equipo. O Celta sempre no corazón. E o Celta, repito, non tan pequeno como queren pintar. Decir, eu vendo hoxe esa galería que vos dicía, estaba vendo que ese 4-0 con o que gañamos a Juventus de Turín. Sabedes quen era o adestrador da Juventus de Turín en ese día? O que hoxe despiden olor de multitudes en Madrid, Carlo Ancelotti. Carlo Ancelotti, sí. Que saiu ademais cabreadísimo do campo de Balaídos, non? O que é a vida, sí. Oye, e por certo, moita xente ría del, pero que importante no Celta foi agora ver as imaxes e ver os goles que meteu, etcétera, que importante foi, e que se me foi ao salto hacia Pione Sisto no anterior que tivemos non Cataña, entre Cataña e Pione Sisto, eu sei de africano, Benny McCarthy. Benny McCarthy, sí. Se rían del no seu momento, a chea de goles que meteu en Europa. Quedei abrallado. Por iso que a Celta ten moita historia, non só os 100 anos, ten historia europea, moi interesante, e temos que estar moi orgullosos nese sentido. Listos para un novo capítulo. Que o Gallá veñan as cousas máis bonitas estén por chegar agora, o ano que ven. O Gallá.
E ademais, Joaquín, dependendo de contra quen xogue o Celta, quen sabe se non terás a oportunidade de ver algún deses partidos por aí preto de Suecia, se o Celta xoga contra algún equipo escandinavo. É posible, é posible. Estaba pensando agora que diferencia, ¿no? Porque o o Celta europeo máis próximo, bueno, sen contar, claro, o Celta europeo máis próximo pois é o de Nolito, o de Aspas, Orellana, pero estaba pensando no de vos imaginades a día de hoxe pois ser capaces, ser quen de fichar o pivote titular do equipo campeón do mundo. Fichar un Maciño a día de hoxe. Fichar a Rodri, ¿no? A día de hoxe ou a non O sei. que veña Kroos. Non Que veña sería, Kroos de repente que diga, non me retiro, vou xogar no Celta. pero non sería igual que fichar a Rodri, non sería No. igual que fichar a Rodri, porque Maciño sabeu un pouco en súa época baixa, pero aquí deu un recital, para min, un dos mellores xogadores da historia do Celta. Exhibición. A xente sempre pensa en Mostoboi, e por suposto que sí. Bueno, Claro. ya é o número 1, eso non hai dúbida, pero Maciño foi un xogador moi importante no Celta, non só polo que deu como xogador, senón ademais porque dende o primeiro momento sentiuse celtista. Eu recordo ver partidos que había que gañar, saltar a valla e coller o balón para sacar de fora de banda, non? E aparte, con el creceron moitos xogadores e o medio do campo do Celta foi moito mellor gracias a Maciño, e iso a xente non debe esquecelo. Porque evidentemente a maxia sí que apuña Mostoboi, pero Maciño a eficiencia, Estaba O xogador que menos perdas de balón tiña do que eu lembro da historia do Celta, prácticamente. Sí. Antón, comentabas o tema da Madroa, da cantera. Sí. Bueno, es que vamos, dende o adestrador, Claudio Giraldez. Bueno, pois vendo Celta B. En defensa, Javi Rodríguez. Que podemos decir, Javi? Que tempada de Javi Rodríguez. Sí. Do mellor da tempada. Que xogador, Javi Rodríguez. Que nivel Marcos Alonso Javi Rodríguez. E logo, nos últimos partidos que se lesiona Starfel, pois ven el Lago e cuidado ano que ven que vai ser titular. Veremos. Sí. Bueno, pero mira, non sei como estivo hoxe Carlos Domínguez. Non sei como estivo. Carlos Domínguez tamén. Non, pero así como sempre se lle criticou, e con razón, ademais, Carlos Domínguez fixo 3 partidos aí atrás seguidos, verdadeiramente excelentes. E hai que a César, lo que es el César, de Dios, como decía outro, lo que es de Dios. Pero quero dicir que realmente Carlos Domínguez, non sei se estivo ben ou mal, porque non o podo decir. No, moi bo final de liga de Carlos Domínguez, Bueno, para o partido do Español. A pesar de eso, sí. Non es nada. Sí, por supuesto, no, nada. Bueno, logo, carreira, vital, centro do campo, Sotelo e Damián, pois aportando minutos. Beltrán, que sí, que non é canterán, pero bueno, cantos anos leva aquí? É un xogador que como se fora. É o segundo capitán, Un dos xogadores que máis partidos xogaron en primeira división do Celta, Fixo un moi bo partido Beltrán hoxe tamén, Sí. Moi bo partido. É que Beltrán, ademais, Joaquín, xa que dis Beltrán, deu un pase importantísimo no segundo gol. Sí. Beltrán fixo un moi bo partido, moi boas conduccións. Que ganas teño de que poñan o resumo. Dios, que ganas teño. Ainda non viches o resumo. Están poñendo español con Las Palmas. E estou desexando ver o Celtiña de unha vez e disfrutar e que me volvan a caer as vaguas. E logo na parte de arriba, na dianteira, é que todos tiveron o seu momento. Hugo Álvarez tivo momentos moi importantes, Pablo Durán tivo os momentos cruciais, Per López tivo... É que, vamos, saen xogadores, e todos aportan e todos teñen os seus momentos que marcan a tempada. É unha historia moi bonita deste Celta, unha historia moi bonita. E pensando tamén en, pois, imaginade que se fósemos quen de ser un equipo con máis potencial ou con máis medios, e os que marcharon estiveran aquí. E falo dun que está na Real Sociedade e outro que está en Arabia. Se estiveran esos dous, pois imaginade como podería xogar este equipo. Bueno. Pero bueno, soñemos, que é bo soñar, está claro. Está claro.
pero Sí, bueno, sí, por suposto. Bueno, hoxe, sen É dúbida, algo de que ninguén nos pode roubar, non? É dicir, os soños non nos poden roubar. Podemos despertar, pero roubárnoslo a alguén non nos pode roubar. E se hai un día para soñar é hoxe. Hoxe pues, temos todo o dereito a soñar Por en suposto. grande. Como vou gozar cando vexa na reportaxe cando lle meten un gol ao Celta, 1-0, sabendo que despois metemos dous. Claro, no claro. Esas cousas son increíbles, a verdade, increíbles, de verdade. Claro, eu non tiven esa oportunidade, porque vendo o partido en directo, cando marcaron ese gol, caíuseme a alma aos pés, realmente, como se di, non? Porque Claro. xa comecei a ver fantasmas do partido anterior, non? Pero o Celta sí que sí que conseguiu sobrepoñerse a esa situación, e realmente, despois do gol, o Xetafe moi pouco fixo en ataque. Bueno, obviamente, como o partido estaba empatado a 1 durante tanto tempo, e os outros 2 partidos estaban tamén en empate, despois marcou o Alavés, bueno, as cousas xa semellaban un pouco mellores, O pero Chacho aínda non nos así fallou. O Chacho, O Chacho non fallou o falla Chacho, nunca, efectivamente. pero Pero son moi do Chacho, xa sabedes que son moi do Chacho. Pero para min o problema era, claro, que co empate podía non ser dabondo, porque podían chegar 2 goles nos outros partidos que deixaban as cousas difíciles, bueno, imposibles pro Celta se non gañaba, non? Pero penso que o empate foi tamén un empate que chegou bastante axiña, e iso axudou moito, non? A que o Celta puido tranquilizarse un pouco máis sabendo que tiña o empate e que restaba un gol para conseguir a clasificación segura, non? Penso que psicolóxicamente iso neste partido foi moi importante, porque o Celta tivo toda unha segunda metade, na que, por certo, case que hubo un penalti sobre Alfon que non chegou a sinalarse porque resultou que non era nin falta, segundo o árbitro, e ademais penso que eu estou de acordo, porque cando vin a xogada non me pareceu que fose falta, pero bueno, se pitaba falta, era sobre a liña, probablemente ia ser penalti, pero claro, o VAR neste caso falou alto e claro e dixo que non había falta, por tanto non había penalti tampouco. Pero penso que empatar tan cedo foi importante, despois o Celta sabía que tiña toda unha segunda metade xogando contra un estadio que era moi celtista, xogando nun estadio que era moi celtista e contra un equipo que realmente non se xogaba moito. Pero non fixo un mal partido o Xetafe realmente. Fixo un partido de sorprendentemente. Sí. A min non me pareceu que fixese un mal partido realmente. Presionou no centro do campo, mesmo arriba no comezo do partido, e bueno, pois pouco a pouco sí que deixaron de pisar o acelerador, non? Pero o Celta foi nese intre, cando conseguiu empatar o partido, cando eu pensei, isto está ben, porque vai haber tempo para seguir, e na segunda metade ocorreu unha cousa na segunda metade, dende o meu punto de vista, que foi o que non ocorreu fronte ao Raio, que o Celta atacou con cabeza. Atacou con moita máis cabeza, movendo o balón con moita máis rapidez, e aproveitando as alas, e aproveitando as bandas, bons centros tamén, mesmo remates dende fora da área, que iso non ocorreu no partido fronte ao Raio. Estaban máis atenazados no partido fronte ao Raio, ca hoxe, e hoxe o Celta xogou unha segunda metade. Faltaba veteranía, non? E os que saben xogar fútbol. Sí, iso dende logo. E Iago Aspas marcouse un verdadeiro partidazo, pero ademais con algunhas xogadas que pois do mellor que eu vin de Iago Aspas nesta tempada. Así que, bueno, como digo, xustiza poética que marcase Iago Aspas. Gol e asistencia, regates e tal, espectacular. Sí. O gol, Antonio, o gol de Iago Aspas foi unha volea coa dereita. Axustadiña aí, mordendo aí, despaciño. Non sei se foi exactamente volea ou se foi a bote pronto, pero bueno, pintaba volea, pero despois como empurrou unha cos dediños aí, co empeine un pouco, dirixiu unha aí, no único oco no que podía. Maravilloso. Sí. Cando Antonio vexa os goles, cerramos directo. Dios mío, que están poñendo unha reportaxe aquí do Español que parece que é máis importante que a nós. O Español que lle regalan un penalti, ademais,
o Español coa Las Palmas e que barbaridade. Estou agardando e han de poñer antes a Osasuna, bueno, non me queixo Seguro. porque estos de gol suelen poñer cousas, pero unha reportaxe enorme, espero que do Celta poñan tamén Sí, enorme, ¿no? Estamos poniendo partido entero. Sí, seguramente poñerán porque, bueno, o partido tivo ocasións dabondo como para facer unha boa reportaxe. Pois pregúntovos para ir pechando se queredes, porque o que hai que facer hoxe é celebrar a vitoria do Celta. Entón, bueno, pregúntovos como ides celebrar a vitoria do Celta. Antonio, pode ser con rapantes, non sei. No, rapantes, no, esto tiene que ser con marisco. ¿Cómo va a ser rapantes? Rapantes, claro, rapantes, no. Tienen que ser como mínimo con linguado, eso sí, seguro. Sí. Pero, en fin, no sé, non teño palabras, a verdade, non teño palabras, estou moi feliz e creo sinceramente que nos lo merecemos todos. Dende as críticas constructivas hasta os que apoiades sin críticas ou hasta os que criticades de cando en vez. Eu creo que isto é algo de todos e todos formamos parte de o que é este club que, repito, por enésima vez, é máis do que algúns queren ver. Joaquín, en Suecia, como has celebrar esta vitoria do Celta esta volta a Europa? Non, estaba pensando que, bueno, comentaba, Joan García sería bo por ficharse, home, sí. Lamin Yamal tamén. Lamin Yamal sería bo ficharse tamén. Por desgracia, eu creo que Joan García vai fichar que igual pagan 40 millóns por él. Celebrando, pues, mañán traballo, Antón. Isto é unha desgracia. Mañá traballo. Tes traballo de domingo? Traballo domingo, sí. Bueno, aquí non hai descanso. E logo, eu teño que decir que bueno, eu antes do partido tive un concierto por aquí, estuve nun concerto de ska dunha banda que se chama Skanska, que é un pouco que como Skanska, pero ska, ¿no? Exacto, sí. De Escandinavia. Exacto. Bueno, ás 9 marchei rapidiño do concerto. No, había cousas máis importantes. Porque Joaquín, xa digo que Fer non viu o partido, bueno, estaba aí a disfrutar da música. Bueno, esto es infame, Gracias, Javier. Unha aperta moi forte, Vicente Javier Zúñiga, que tipo. Lo único que discrepamos é con Borja Iglesias, pero supoño que xa estará máis convencido de que é mellor do que pensaba. Bueno, di que lle calou a boca Borja Iglesias esta tempada. Pero, Joaquín, aunque teñas que traballar o domingo, traballase un pouco mellor sabendo que o Celta vai xogar en Europa, ou non? No, mañán traballo 15 horas, fai falta. Non hai problema. Non hai problema aquí. Pero está ben que a xente, pois, olha, que sí, que está ben, hai que meter... Todos temos filias e fobias, non? Pero cando un xogador péchate a boca, pois tens que decilo. Pois mira, pois eu falaba mal de Borja Iglesias, eu tamén un momento que dixen, bueno, Borja Iglesias moito traballo, leva 4 goles en Liga. Marca 11, pap, e que pan é o que fai falta por traer este tipo no meu equipo, por todo, por como é como persoa, como futbolista, por o traballo, e seguindo por riba, pois... o xogador porque eu creo que un equipo que xogue por Europa, o Rayo Vallecano é unha excepción, pero un equipo que xogue por Europa ten que ter alguén que marque 10 goles, senón é moi complicado. Este ano foi Borja Iglesias. E Iago, non? E Iago tamén. Chegou aos 10, non? Iago, con este, ao mellor. É que quedaron empatados. Pues non sei. Quedaron empatados, creo, a goles. Sí que Iago este ano marcou... Claro que Iago mete de penalti tamén, non? Entón, claro, casi todos de penalti. O penaltiño... Marcou 5 ou 6 de penalti ya, ou creo, unha cosa así. Polo menos. Sí. Bueno, sí, que está ben que a xente pois teña deportividade e diga, pois Borja Iglesias ti onde te cubriches de gloria foi con teu amigo Jonathan Bamba. Con ese sí que te cubriches de gloria. Antonio. Era menos mal que nos fixeches rir, ¿no? Porque sinceramente, apoialo cando era imposible apoialo
como apoyaba este, co Pero cachondeo, Antonio, que ben sei co cachondeo que había por detrás tamén, claro, pero bueno, deunos para rir un pouco e tal e cual. Non del, sino do que estaba, no, da do que situación. estaba facendo no Celta, cobrando o que cobraba, non? Pero Antonio, ti espero que como vos bambista, que sé que ti no fondo eres bambista, estás seguindo os partidos do Montreal Impact, non? Comigo. Non sei ni onde xoga, sei que xoga por aí arriba, pero non sei máis. Xoga preto de Antón, creo eu, non? En Estados Unidos, sei que en Estados Unidos, pero bueno. Toronto Raptors. Pero Bamba? Bamba. Que onde Sí, xoga son un Bamba? equipo de Estados Unidos. Xoga na MLS, pero bueno. Iso é Montreal Impact, non sei. Jonathan Bamba no Chicago Fire. Chicago Fire. Sí, o Chicago Sí, é Fire. verdad. Sí, Vaya sí. dos elementos que salen aquí nun anuncio. El Fernando Alonso e Pedrerol, manda carallo. para metelos aos dous nunha cafeteira e que Con cal dos dous irías a unha illa deserta. con ningún. Nin a unha illa deserta nin unha viaxe a Madrid. No, nin tomaba un café con Nin eles. tomar un café. No. No Vitruvia, sí. Pero eu penso que tamén Joaquín, coa cuestión de Bamba, él sempre dixo desde o principio que él vía a Bamba polo que era. Que Bamba non era o xogador que moita xente pensaba que era. Bueno, que Bamba é un incomprendido. Claro, era un artista incomprendido. Sí. Desos hubo moito na historia da arte. Sí. Bueno, Susi, ti vas ir a Praza América ou como vas celebrar esta clasificación europea do Celta cando pois xa pasamos, se non me trabuco, das 12, case as 12:30 da noite aí en Vigo, non? Aquí xa cambiamos de día, aquí xa non é 24, é 25 xa de maio. Pois eu estaba dubidando entre ir a Praza América ou quedar aquí porque teño un veciño que está a poñer o himno do Celta en bucle cada 2x3, entón, que está moi ben porque hai como dúas casas, está o meu veciño e o do lado, e que un toca pelotas que ten unha bandeira do Depor sempre colgada aí, que misteriosamente desaparece de cando en cando. Entón, bueno, é divertido. Así que non sei, vou esperar a ver se arrincan outra vez co bucle que tiñan aquí coa Rianxe, ir ao himno do Celta, bueno, os dous, o do centenario e o clásico, e senón, pois, bueno, pensarei o de Praza América, pero bueno, o que sí, vou dormir prácidamente sabendo que o ano que ven vai tocar disfrutar do Celtiña en Europa. Pero que riquiña é Susi, carai, que riquiña é Susi. Sempre o dixen desde que a coñecín por primeira vez. Bueno, xa hai ben tempo que coñeces a Susi tamén. Hai uns aniños, sí. Sí, pero desde a coñecín non cambiou nada para mal, todo para ben. A ti que me ves con vos ollos, Antonio. Os que mereces. Pero tamén Susi o di, a outra Susi tamén o di, non te creas, Bueno, a outra Susi a mellor tamén, E que ademais durante un tempo as dúas Susis traballaron ben preto unha da outra. Agora Antonio García Teijeiro e Antonio penso que apagou a cámara. Que carai? Escóitase, pero non se ve porque penso que cando volva apagou a cámara. Pero aproveito para dicir que Vicente Javier Zúñiga Fraguas di que enviou a ligazón do resumo do Celta, pero no chat moitas veces YouTube non permite ligazóns, enlaces, entón pois é por iso que probablemente non aparece por esa razón, non é que eu elimine ou algo así, xa Antonio penso que volta. E bueno, pois para pechar o programa, que non é máis que un programa en directo. Están poñendo Madrid. Están poñendo Madrid ahora. Dios mío. Bueno, que Antonio, Mbappé bota de ouro. Mira. Non me interesa nada todo iso. Bota de ouro e non gañan a Liga, nin a Champions, nin a Copa, nin nada. Nada, que rasquen por aí. Antonio, podes ir a YouTube, escribir en YouTube
Getafe Celta resumen, aí podes velo No, prefiero verlo no aquí iPad tamén. Prefiero verlo na televisión amplio, con tal, con, bueno, vou disfrutar moitísimo, pero fanse de rogar unha barbaridade, tío. Están poñendo ahora o Madrid Real Sociedade, pero que ti crees que é normal? Se non é máis importante o que é importante, porque ademais se puxeron a despedida de Modric e a despedida de Carleto, que iso é importante, non sei cantas veces o puxeron xa. Di por aí o señor Lobo, Antonio, apaga a televisión por saúde mental. No, Pues sí. no, señor Porque Lobo. está agardando a ver o estou agardando, porque estou claro. agardando ver a reportaxe ampla do Celta. Por eso non apago, claro que senón a televisión aquí sempre está apagada. Por sistema e por saúde mental tamén. Pois esta noite é tempo de celebrar. O Celta, despois de 8 anos volta a Europa League, volta con un equipo de algúns veteráns e moitos canteiráns, con Claudio Giraldez, que foi todo un éxito na súa primeira tempada completa no Real Club Celta de Vigo, con 55 puntos no 7º posto, por dereito propio tras gañar en Xetafe esta noite, que xa está comezando a ser noite aquí en Jackson, Tennessee tamén, noite de celebración para todo o celtismo ao longo do mundo. Moitas grazas a todos os que estiveron no chat, comentando, celebrando, enriquecendo esta emisión en directo. E, bueno, que nos resta no Bar Celeste? Pois o martes un programa sobre o partido do Xetafe, o partido que certifica a volta a Europa, e despois, a semana seguinte, xa falaremos por redes sociais e todo iso exactamente cando e a que hora. Haberá un programa derradeiro da tempada no que avaliaremos esta tempada tan especial, de tanto éxito celeste e, sobre todo, de tanta ilusión, porque penso que, como dixo Antonio anteriormente, a afección fixo un papel impresionante e importantísimo para axudar a este éxito do Celta 2024-2025. Joaquín, Taxo Miket, que din os suecos, moitas grazas por voltar ao Bar Celeste, agardámoste alo menos nese programa de avaliación da tempada. Eu, sempre que este disponible, é un placer falar do Celta de Vigo con vos, e nada, é a celebrar, e que tanto, bueno, pues, os aquí presentes virtualmente, como a xente que pasou por aquí, pues que disfrute, que creo que merecemos esta alegría. Pois estou totalmente de acordo, Susi. Eu anímote a que vayas a Praza América, que saques vídeos por aí, que disfrutes con todo o celtismo, que además xa estás vestida perfectamente para iso, e a noite é longa en Vigo esta noite, non? Pois sí, o que pasa é que hoxe tocou traballar, a Joaquín tocalle mañán, a mí, bueno, igual tocoulle hoxe tamén, estou aquí a falar de máis, pero si non sei se o cansazo fará mella agora que xa pasou a presión do partido, pero bueno, moi contentísima de compartir este ratiño con todos vos, como sempre, e bueno, aquí estaremos para seguir falando, ese son destas alegrías que nos dá o Celtiña, pois máis aínda. Antonio, pois como di o título dunha das obras de William Shakespeare, ben está o que ben acaba, all's well that ends well, bueno, acabou do mellor xeito posible, gañando en Xetafe e co Celta non só en Europa, senón na Europa League. Grazas por estar por aquí tamén, Antonio, como sempre. Nada, un placer, porque como alguén dixo, isto como unha familia, tanto a xente que colabora como os que seguen o bar. Somos un bar moi especial, moi diferente a outros que se fan. Cabe literatura, cabe música, cabe teijeretas, cabe de todo. E a ver, se me dices o que me pedira en absoluto para o último programa. Si, non sei se está en absoluto todavía por aí, pode escribir el, senón buscarei eu no programa no que el pediu unha teijeireta especial para ese derradeiro programa. Sei que me pediu, pero ahora estou
estou perdido, a miña memoria xa non é o que era. Un Se non, placer, se non está en absoluto por aí, terei que ir á hemeroteca e buscarei. un placer ver a Joaquín despois de tanto tempo sin que pasase polo programa. A Susi é un encanto sempre, unha maravilla, pero xa vexo máis. E nada, Antón, moi feliz de formar parte desta familia celtista, que é o máis importante. E grazas a todos e a todas por estar no chat, sodes moitos e sodes moi importantes, así que seguide pasando polo Bar Celeste sempre que teñades a ocasión. E agora, pois, haberá que para celebrar dar o berro celeste. Pregunta por aí Rubén Lomba que cando imos dar o resultado da porra e dos xogadores É e tal. verdade, para preguntar que engañara 1-2, alguén o dixo. Penso que sí, pero non sei se o dixen eu, pero non estou seguro e non teño aquí o papel. Pode ser que foses ti, chaval. Non teño o papel aquí onde anotei, Eu creo que pero saberemos o martes con total seguridade quen gañou a porra en xeral, e Rubén Lomba estaba aí no primeiro posto con 7 puntos. E tamén falaremos das avaliacións dos xogadores, cal foi o xogador que chegou máis arriba despois das 38 xornadas. Así que ata o martes ás 8 da tarde-noite de Vigo, que aquí en Jackson será 1 da tarde, e falaremos deste Xetafe 1, Celta 2 con goles de Borja Iglesias e tamén de Iago Aspas. E agora, ata entón, hai que celebrar, así que eu vou dicir como sempre o de sempre e vos tedes que berrar a la Celta en Europa. Que vos parece? Porque iso soa realmente ben para rematar este directo. Isto non se dicía pola megafonía do estadio, pero imos dicilo aquí no Bar Celeste Live para celebrar algo que ninguén agardaba, pero que ten o celtismo pois por enriba das nubes esta noite. Onde sexa que haxa un celtista ou unha celtista ao longo do mundo, este é o Intre para celebrar, porque o noso Celtiña volta a Europa e ademais pola porta grande, porque gañou, que era o que aseguraba Europa con total seguridade e ademais non Conference neste caso, senón Europa League. Estades preparados? Dímoslo. Pois despois da victoria en Getafe con 55 puntos na primeira tempada completa de Claudio Giraldez no Real Club Celta, o Celta estará na Europa League, estará en Europa, así que para celebrar, como sempre, o de sempre. Celta en Europa. ¡Celta en Europa!